Vale, imos ver agora como subir unha tarefa na aula virtual a través de unha foto. Vale, pois temos aquí, por exemplo, esta tarefa do Magosto, clicamos sobre ela e vemos o que temos que facer. Aquí tes máis actividades para profundizar sobre o tema de Magosto, descarga no teu ordenador o documento e escolle unha das actividades. Copia nunha folla e escribe as respostas ou ben imprímea e escribe as respostas. Sácalle unha foto unha vez que xa a tes feita e engádea a tarefa. Onde a engadimos? Aquí premendo o botón de engadir entrega. Vale, pois organízome. O primeiro que teño que facer logo será descargar o documento, a ver que podo facer. Moi ben. Pois aquí, como vedes, temos un documento deste ano, do Magosto, con lecturas e manualidades para facer, de acordo? Así que vexo o documento, penso que me apetece facer, pois imaginade que escollo esta lectura. Pois escollo a lectura, leoa varias veces, as veces que sexa necesaria para comprendela ben, e agora, é longa, e agora o que vou facer é escribir a resposta das actividades, como dixemos, ou porque imprimo esta folla e as escribo nela, ou porque copio as preguntas e as respondo pois ou no meu caderno ou nun folio, vale? Entón xa o teño listo, teño en papel, agora trataríase de sacarlle unha foto. Como facemos normalmente? Pois pedimos un móvil, sacamos a foto e podemos acceder á aula virtual desde o móvil e engadir a entrega simplemente facendo clic aquí, ou podemos mandar esa foto a través do correo electrónico ou do Drive ao noso ordenador e desde o ordenador engadila xa aquí, ou ben podemos ter instalado un programa para sacar fotos desde a nosa webcam, co cal xa non necesitaríamos pedir móvil. No meu caso, teño aquí, por defecto, instalado unha cámara. Aquí a teño. Vedes? Clico sobre ela e xa se me abre directamente. Que faría entón? Aquí tería a miña tarefa feita, de acordo? Co cal só tería que, a ver, Nuria, tería que sacarlle a foto, vale? Que xa teño aquí, compartila, non, desde aquí non a vou a compartir, pecho, porque a teño guardada no meu ordenador, e vou a engadir entrega. Vale, teño dúas opcións tamén aquí. Podo entregar aquí o ficheiro, que é o que imos facer agora, e abaixo, como vedes, tamén se me abre un texto en liña para que eu escriba, pois, comentarios, se considero. Esta actividade me gustou, resultou moi chula, un pouco difícil, etc. Vale, entón, imos a arrastrar aquí o ficheiro. Onde está o ficheiro? Seleccionamos o arquivo e imos ir, por exemplo, aquí, documentos, imaxes. Onde o temos guardado? Álbum da cámara. Tedes que ver un pouco onde vos garda ese ficheiro. Investigade un pouco antes de poñervos a engadilo na tarefa. Vale, comprobamos que aquí está, JPG normalmente, é o formato das fotos e enviamos o ficheiro. E nos aseguramos de que o cargou. Aquí está, de acordo? Así que nada, simplemente guardamos os cambios. Que me pasa, despois digo, ai, mira, que vendo a foto está moi borrosa, non se entende. Así que vou a cambiala, fago a foto outra vez e volvo a enviala. Entón, edito o meu envío. E selecciono o ficheiro e me di descargalo ou eliminalo. Pois elimino, porque resulta que non me quedou ben. Vale? E como vedes, eliminouse e procedería outra vez pois a anexalo ben outra vez e guardaría os cambios.
Vedes? Como esta vez non puxen a foto, me di que non entreguei nada. Veña, pois imos facelo ben, que non costa nada. Seleccionamos o arquivo, perdón, e dámoslle de novo, abrímolo, asegurámonos de que está aquí, e enviamos o ficheiro. Agora sí. Esta vez quedoume ben, así que gardo os cambios. Está a tarefa entregada e listo para que a miña mestra me corrixa e me diga algo.